volá pechar. Así, así, ni un paso atrás. Menos faltriqueira e máis carballeira. A ría é nosa. Apoderouse dos nosos montes e tamén dos nosos manantiais. Un beber incansable empedernido e menos malco que bebe non é viño. Papeador monstruoso das nosas árboles autóctonas. Tanto chupar, non para de chupar, os demais non poden medrar. Sol! Enerxía! Hecha discriminación, un instrumento fascista de gran valor, repugnante maneira de montarse no volar, para fobia que nos controla. Por iso hai que impedirse a vuestro imperialismo forestal, por o monopolio de eucalipto. ¡Viva San Carballiño! La verbena de eucalipto en cualquier monte pode estar. Sei que isto non se pode tolerar. Vamos ao imperialismo forestal. Vamos ao imperialismo forestal. Forestal, forestal. Están vendendo a ría as máis privadas dunha empresa que está condenada por delito ecolóxico, unha empresa que non cumple en absoluto nada da legislación ambiental, e esa é a realidade. ENCE está dictando a política medioambiental da Xunta de Galicia. Sabemos que a loita é dura, sí, pero xa foi dura tamén en outras ocasións. Eles estaban convencidos de que iban a montar unha fábrica de papel tisú aquí, pegada á súa fábrica. E non foron quen non porque non quixeran eles, porque lo impedimos coa movilización social e coas denuncias judiciais. Como lle vamos a impedir que lle den esa prórroga, porque é unha prórroga que é absolutamente ilegal e injusta. E o vamos a facer por justicia e por dignidade de povo. O manifesto que debían de publicar hoxe aquí na súa prensa sería este: hai cousas de ENCE que sí sabes, non porque diga eles de que hai cousas de ENCE que non sabes. Sabemos todo de ENCE. Hai cousas de ENCE que sí sabes. É a única celulosa de Europa condenada por delito ecolóxico e incumple a legislación ambiental. Destrúe moitos despozos de traballo dos que ten creado. Destrúe os recursos marisqueiros, forestais e turísticos. É responsable da eucaliptización da Galiza que provoca a proliferación de incendios forestais. Atenta contra a calidade do vivo e a saúde da comarca. Tousa a peste no orgullo e pretende fumigar con tóxicos ilegais. Arrasou o mellor banco marisqueiro da ría e as praias urbanas de Pontevedra. ENCE, moito máis do que ves, moitísimo máis do que ves. Non só esta merda, sino todo isto que veño de dicir. Todo iso está a provocar ENCE en contra dunha política que se podría facer se non estuvera incluídos aquí na ría, que sería unha política sustentable, un modelo sustentable de desenvolvemento económico que produciría moitísimos máis postos de traballo dos que pode dar ENCE nunca na súa vida. Hoxe xogámonos moito. A recente modificación da Lei de Costas abre a porta para que esta aberración de fumes e chimeneas continúe aquí por 75 anos máis aló do 2018. Que ocupe impunemente estes terreos de dominio público e que condene a morte a ría e a comarca, impedindo definitivamente a súa recuperación. Navegamos adiante sobre o noso barquiño de papel sen xamais sentir temor a naufragar, pois é nosa a forza que empurra esta onda implacable de justiza, unímonos nunha mesma voz. ENCE, en nosa, ECHESA!